As reservas de viaxes para o verán rexístranse a un ritmo algo menor que o pasado ano. A falta de conexións directas entre Galicia e a subida dos prezos obriga a xente a adaptar as súas vacacións. Maio despediuse con temperaturas altas que puxeron a mel nos beizos polo verán que está por vir. Son moitas as persoas no Barbanza que teñen organizadas as súas vacacións estivais e que apostan por contratalas con axencias de viaxes. Está sendo un verán da media alta, é dicir, igual non tan potente como o ano pasado, porque este ano quizás hai menos vuelos directos desde Galicia. Ahora estáse traballando nun comité de rutas que está buscando alternativas, están surxindo vuelos directos como un que está salindo a Ámsterdam ahora mismo con KLM, que a compañía KLM, vuelo directo a Xerez tamén. Entonces, bueno, está o comité de rutas, como digo, está traballando, porque o que nos interesa desde aquí sempre é ter a maior e a máis fácil das conectividades posibles. Saír dende Galicia e non ter que facer escala. As conexións reducíronse logo de que Ryanair deixara de operar con base na comunidade autónoma. Pero parece ser que se está negociando e van a aparecer novas rutas de novo. Respecto ás ventas, están funcionando bastante ben, a venta anticipada funcionou moi ben. En canto a destinos, pois bueno, nesta zona sempre o que Canarias ten moitísima forza, despois os cruceros pois tamén siguen tendo, e, bueno, hai determinados destinos a nivel global que debido á guerra todo isto pois están ralentizando, pero, bueno, o mundo é moi grande, entón a xente que non pode viaxar hacia un lado do globo, digamos, que tira hacia outro, o sea que a xente que non está deixando de viaxar. Aínda que si están a axustar máis as súas viaxes pola inflación. Polos precios do combustible, hai menos días ao mellor, ou baixar un poquinho a categoría do hotel, ou axustar un pouco o presuposto, pero a xente non deixa de viaxar. O importe suele ser bastante similar, o que pasa que, como cando vas ao súper, con mesmos cartos compras menos cousas, e nos viaxes pois pasa un pouco o mesmo, non? Co mesmo importe tes que acotar por algún lado. Reducir os días, cambiar o destino, bueno, a facer menos excursións en destino, bueno, facer unha serie de cousas para que o viaxe non se che vaya das mans. Motivos polos que os viaxeiros apostan por realizar a súa reserva anticipada. Te garantizas un precio, sobre todo mentalmente, porque xa sabes que ese precio non che vai a variar, e ao mellor levas un susto de última hora e dices, no, vamos a deixar para a última hora. Fai anos, sí, a última hora podía haber ofertas de última hora, ahora é todo o contrario, a última hora os precios suben, pero moitísimo. Entón a xente garantízase xa saber meses antes que as súas vacacións van a costar ese importe, co cal xa ten na cabeza os seus números, a súa economía, para saber que esas vacacións van a costar 1.000, 1.500, 2.000 euros, o que sea, e entón aí xa non se pode mover. Algo que cada vez está máis presente a hora de reservar unha viaxe é facelo co seu respectivo seguro, para estar respaldado no caso de que ocorra un imprevisto e hase que cancelar ou pospoñer o desplazamento. As Illas Canarias son o destino nacional por excelencia no verán, aínda que o novo voo que conecta Galicia con Xerez amplía as posibilidades. Porque che abre moitas rutas, xente que antes pois iba á zona de Cádiz ao mellor, que teña que viaxar a Sevilla, coller un coche alquiler, ora viaxas a Jerez e tes todo moito máis preto. Entonces, bueno, pois te facilita moito tamén o viaxe. Os barbanzáns non renuncian a viaxar durante os veráns, época favorita para desconectar e repoñer enerxía lonxe da comarca.